As imaxes que ven foron gravadas pola propia Garda Civil nas dependencias policiais, unha vez recuperada a escultura. Nelas vese a talla en pedra de San Xoán Bautista, que fora roubada hai máis dun ano nunha vivenda da rúa San Lázaro, na Pobra do Caramiñal. A escultura, datada no século XVII, de estilo barroco, foi atopada nun monte do Ézaro. Estaba agochada entre a maleza nunha bolsa de plástico negro. A figura, labrada en pedra, pesa ao redor duns 50 kilos. A desaparición da imaxe fora denunciada no seu día polo director do Museo Valle Inclán, Antonio González Millán, o estar catalogada ademais como a ben protexido pola Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. A Garda Civil mantén aberta a investigación co fin de identificar a persoa ou persoas que puideran estar detrás do roubo. Nos vindeiros días está previsto que lle sexa entregada aos seus lexítimos propietarios, que deberán decidir se a devolven ou non por motivos de seguridade ao lugar do que nunca debeu de saír.